Festival de Outono Fotográfico empeza hai moitos anos, como dixen, con esta persoa que se chama Benito Rosada, que era o director da Casa da Xuventude de Ourense. Foi director do Outono de 28 anos e das xornadas de banda deseñada 22 anos. O Outono Fotográfico comezou con 4 exposicións de 4 fotógrafos e en 1983. Como publicacións, cada ano sacamos un libro que é como un resumen do festival e que se hace tamén como catálogo de todas as exposicións. Fai 3 anos, cando retomamos o Outono Fotográfico, a parte da difusión que xa tiñamos, como falou Víctor, do catálogo ou a web, decidimos apostar por o entorno 2.0. Isto non é só unha forma de información, sino tamén de fidelizar o público que mediante as partillas que poden facer nas redes sociais fanse tamén participes no festival. Outra das apostas que fixemos fai 3 anos foron as redes sociais, non só a nivel evento informativo como pode ser Twitter ou Facebook, sino tamén coas galerías de Flickr, os vídeos de YouTube, que fan posible que moita xente que non poda asistir a algún evento poda velo despois, tanto sexa as obras como foi a inauguración. O que poderemos ver en Ferrol esta temporada de outono, este ano únese o Ateneo Ferrolán, no que xa durante o mes de outubro puderonse ver 3 mostras. Unha delas é esta, Australian Team, de David Simón Martret, e as outras dos, Malaysian Primary School e Augas de Galicia, do Ferrolán Fran Nieto. A aposta deste ano para aquí para Ferrol é un proxecto de mail art en conxunción con Estudio Aberto que se chama Postais para Ninguén. Na Fundación Nova Caixa Galicia poderedes ver durante o mes de novembro Back to Berlin de David de la Cruz. Un ano máis volvemos a contar co Novembro Fotográfico de Pontedeume, que este ano fai os seus 25 anos e por iso vai haber unha retrospectiva. A maiores poderase ver paralelamente unha estrategia de apariencia de Verónica Vicente. Como novidade, contamos coa Universidade, onde se poderá ver a performance de David Cata. Un ano máis contaremos coa sala de Exponá, na que poderemos ver no Grande Azul, e volve a programación oficial a Sala de Proxectos do Torrente Ballester con unha exposición de Jimena Berenguer. Unha incorporación este ano será a Galería Sargadelos, que aparte de albergar un taller de edición independiente que darán os B-Side Books, albergará a exposición de Pascual Martínez de Editar sobre el dolor. Por último, unha teima tamén deste ano do festival é espallarse e internacionalizarse. Para iso contamos con Fotoaplauso, un colectivo madrileño especialista en proxeccións de fotografía, e que o día 15 de novembro encherá a Capela do Torrente Ballester.